Pois mire, hai tres líneas fundamentales, unhas para a mellora na produción, outras para o aforro enerxético e outras para o asesoramento técnico. Tamén as pequenas e medianas empresas poden solicitar axudas para que pois, técnicos lles asesoren nas melloras que son precisas facer á hora de desenvolver o cultivo.